Bueno, moi bo día. En primeiro lugar, se me permiten, aínda que xa o fixemos onte personalmente, pois dende o Partido Popular de Galicia queremos trasladar as nosas condolencias polo fallecemento de Santiago Rei. Un exemplo de liberdade periodística e de independencia ao frente do xornal A Voz de Galicia, que acompañou e contribuíu á modernidade e ao crecemento da nosa comunidade, deixando un gran legado na nosa terra. Ben, bueno, agardo que pasaran un verán agradable, que puderan descansar na medida do posible. Nos, no Partido Popular de Galicia, tamén tivemos tempo para o descanso, pero non deixamos de traballar, porque, como dicía o noso lema de precampaña, Galicia non para. Afrontamos un novo curso político con ilusión e, sobre todo, coa seguridade de que a opción do Partido Popular de Galicia é a única que asegura a estabilidade e a prosperidade da nosa comunidade. Por iso somos o partido maioritario no Parlamento de Galicia, con 40 deputados e deputadas, no Congreso con 13 deputados, no Senado con 14 senadores e no Parlamento Europeo con 2 eurodiputados. Contamos con todos eles, ademais, con 151 alcaldes e alcaldesas e 1.775 concelleiros e concelleiras. Somos o partido que máis mulleres alcaldesas e máis mulleres concelleiras temos en Galicia, para que os galegos e galegas sigan tendo o máximo benestar e mellor futuro. Como saben, o punto de saída do novo curso político será este sábado en Cerdedo Cotobade, onde contaremos coa presenza do noso presidente autonómico Alfonso Rueda e o noso presidente nacional Alberto Núñez Feijóo. Por suposto, celebramos que o presidente Feijóo elexira por terceira vez, por terceiro ano consecutivo, Galicia para o inicio do curso político. Ademais, tamén nos acompañarán membros do Comité de Dirección do Partido Popular Nacional, o noso presidente de honra, Mariano Rajoy, e máis de un presidente autonómico. O encontro servirá para impulso dos próximos meses da Galicia que funciona, liderada por Alfonso Rueda, e da España que funciona, liderada por Alberto Núñez Feijóo. En Cerdedo Cotobade reivindicaremos que Galicia non quere máis que ningunha outra comunidade autónoma, pero tampouco merece ser menos, como pretenden Sánchez e os seus socios. Este verán, o Goberno central volveu demostrar que só ten ollos para aquelas comunidades e aqueles partidos que cumpren coas súas chantaxes. E a partir de aí, a desigualdade é absoluta, rompendo con esa cohesión que fai forte ao noso Estado. No caso de Galicia, basta con botar un ollo á execución dos presupostos xerais do Estado e a súa falta de execución ano tras ano. Dende que Sánchez chegou á presidencia do Goberno no ano 2018, sempre penalizou o investimento territorial en Galicia. Entre 2018 e 2023, o incremento medio de investimento territorial en España foi do 31%. En Galicia, case a metade, un 15%. En 2023, as empresas públicas, que son o auténtico brazo inversor do Estado en todos os territorios, pois deixaron de executar 4,2 de cada 10 euros en Galicia. Non son só un par de datos para unha constatación. Sánchez non lle perdoa aos galegos e galegas que cada vez que hai eleccións o Partido Socialista acada os peores resultados da súa historia, mentras o Partido Popular gana con maioría absoluta unha e outra vez. Como xa dixemos en outras ocasións, máis Sánchez significa menos Galicia. Non sabemos ata onde están dispostos a chegar, pero seguimos vixiantes. Esta semana, o Goberno central asegurou que vai intentar aprobar os presupostos xerais do Estado do ano 2025, pero en caso de conseguilo, nacerían mortos, porque estarían sustentados polo independentismo catalán e vasco
sen concesións ao resto, e no caso de Galicia, porque contarían co cheque en branco do Bloque Nacionalista Galego, que unha vez máis será engañado e con papel mollado. Se queren facelo ben, Sánchez e os seus socios só teñen que mirar cara a Galicia e como facemos aquí as cousas. En Galicia xa temos aprobado o teito de gasto, o máis alto da historia, mentres que, como saben, no Congreso dos Deputados os seus socios de goberno tumbaron o teito de gasto ao goberno central, e isto xa impedirá que, en caso de aprobar os orzamentos, foran en tempo e forma. Outra das cousas que facemos ben en Galicia é que imos xa camiño de aprobar os orzamentos da comunidade autónoma no si en tempo e forma. E, por último, quería desexar aos 14 deportistas galegos que participan dende hoxe nos Xogos Paralímpicos de París. Agardamos que teñan moita sorte, que acaden bons resultados, porque todo o esforzo que levan feito para chegar ata estes Xogos Paralímpicos pois se vexa recompensado con uns magníficos resultados. Ben, pola miña parte, máis nada, moitas grazas, quedo a súa disposición por se queren facer algunha pregunta. Ben, en primeiro lugar, respecto á crise migratoria, dende o Partido Popular de Galicia, pois seguimos exixindo ao Goberno de España colaboración, planificación e transparencia. O Partido Popular non está ni coa irresponsabilidade do Goberno de Sánchez e tampouco está coa postura máis intransixente doutros partidos. Creemos fundamental que esta crise migratoria se ten que abordar dende o Goberno central, insisto, con colaboración das comunidades autónomas, con absoluta transparencia e, por suposto, con planificación. Respecto á AP9, pois mire, Galicia leva 15 anos pedindo a transferencia da AP9 porque entendemos que unha xestión máis directa e máis cercana mellora a xestión da autopista, non? É unha xestión máis eficiente e máis pegada ao territorio. O que sorprende é a falta de transparencia e rigor do Goberno de España. Vimos como o ministro Puente decía que este traspaso supoñía 2.000 millóns de euros, despois dixo que 4.000 millóns de euros e a última cifra que dá son 6.000 millóns de euros. Por tanto, non é creíble, non nos parece serio e non nos parece riguroso. Por tanto, pedimos seriedade e rigurosidade neste tema e lle pedimos ao Partido Socialista, que ten prometido en boca do seu candidato á presidencia da Xunta de Galicia nas últimas eleccións autonómicas o traspaso da AP9 e a gratuidade da AP9. E lle pedimos que, por unha vez, o Partido Socialista cumpra ca súa palabra, ao igual que o Bloque Nacionalista Galego, que tamén foi a Madrid a rendir pleitesía a Pedro Sánchez asinando un documento que, como decía antes, é papel mollado para apoiar a presidencia de Pedro Sánchez a cambio de nada, incluído o traspaso da AP9. Bueno, pois, se non hai máis preguntas, moitísimas grazas.